Bueno, xa adiantaba en portada que tiñamos novidades, a verdade é que dá gusto poder contar cousas novas, non? Porque últimamente hai poucas cousas novas que contar e ademais de facelo cun bo amigo, sempre o decimos, non? Pero vou acompañando a este amigo nas súas diferentes etapas, nos seus diferentes proxectos, e este era un dos que tiña ganas de falar, xa lle estaba dando a brasa fai tempo mensaxes, que cando falamos, que cando tal, non? Porque anunciaba precisamente que iniciaba un novo proxecto. Ese amigo, como sabedes, é Alberto Lareo. Alberto, como estás? Estou moi ben. Estresado, pero ben. Bueno, xa te metiches noutra, non? Sí, xa tardaba. No, metíme noutra, pero esta vez metémonos aquí, José e eu, para volver a ter un espacio propio na ciudad. Ao final era algo que tiña que pasar. Levaba xa tempo buscando un local acorde, o momento quizá, surxiu agora fai uns meses e estamos a puntiño, nunha semana arrancamos a aventura. A ver, José, como foi a cousa? Liáchelo ti, deixácheste liar, como foi a historia? Un pouco de todo, deixei-me liar, lioume, liei-me. Sí, nada, o que dixo ele, unha nova etapa, vimos un local que nos gustou os dous, máis ou menos a nosa forma de pensar, de sentir esta profesión moi parecida, decidimos embarcar neste proxecto. Os dous, Alberto, viñades dun proxecto que, polo que eu te coñezo, se saía un pouco, ainda o falábamos, non? Na última charla, se saía un pouco do que estabas a facer, do que levabas feito, non? Que foi no proxecto no que vos coñeciches ou traballachedes xuntos, me refiero, no Grupo Los Carbones, non? A ver, eu entrou en Grupo Los Carbones como chefe ejecutivo, labor que nunca había, como tal, nunca había feito. E, bueno, conozco a José, que José xa levaba 7 anos ligado ao grupo. Bueno, desto que empezas a falar, empezas a ver un pouco que tes ideas en común, proxectos en común, e diste, joder, pois, un día surxou nunha conversación, oye, pois, si é certo que eu levaba ali un ano e medio, todo ben, pero si é certo que eu tiña o run de querer facer algo, non? Xa, un mes antes de falar con xente do Grupo Los Carbones, estivera mirando un local que ao final por circunstancias, bueno, polo que moitos o mellor en Santiago non se acaban metendo, que é por uns alugueres que están altísimos. Se eso lle sumas todo o que había que facer de reforma, etc., pois eu solo, a verdad, que non me vía. E nada, entrou no Grupo Los Carbones, pero sempre con esa idea de, se en algún momento aparece un local, pois vámonos meter na merda outra vez, non? Vamos a volver á vida de autónomo, que é maravillosa. E, pois eso, cando conozco a José, pois vemos que, joder, pois que os dous estamos nesa búsqueda, non? Aparece este local, despois de moito preguntar, aparece non, o local eu xa o tiña no punto de mira, pero era moi difícil saber de quen era, saber se estaban al lugar, se non, foi dar coa persona que si sabía como gestionalo, e aquí estamos, é dicir, que foi todo moi de forma, foi se dando todo moi de forma natural. José, unha cousa, porque os que coñecemos un pouco a Alberto, coñecemos os seus traballos de un formato máis gastronómico, etc., non? E nos sorprendeu a todos un pouco velo de repente afrontar un proxecto de volume, quero decir, porque ao final os carbones é un proxecto de volume, non? E nos sorprendeu, pero, bueno, pero é esa parte, non? Que ten el, que é a capacidade de afrontar retos, non? Ti xa levabas moito... O meterte en fregado, sí, pero bueno, pero ti xa levabas moitos anos nese formato, non? Atraíache máis a idea de afrontar un proxecto deste estilo, despois da túa experiencia noutro formato? Sí, a ver, ao final levo 20 anos nesta profesión e, bueno, vin a Santiago con este proxecto moi ilusionante e traballamos 8 anos moi ben e, bueno, vin a Santiago sobre Pontevedra pero sempre tengo unha inquietude de mudar. Eso, a xente que me conoce no entorno sabe que cando se dé a circunstancia, a situación, a persona adecuada, o momento, iba a ser máis tarde ou máis temprano. Deuse e agora estamos aí.
e aquí andades guiados metidos no follón, non? Pero que importante, ti o sabes, Alberto, si a hora de traballar unha perspectiva de local como este, non? Que xa chega máis o que coñecemos do teu traballo, non? Unha perspectiva máis gastronómico, máis personalizado, máis reducido. Que importante é atopar esa conexión, non? Con alguén para decir, veña, pois con isto vou adiante, non? A ver, sí, eu planteime moitas veces facelo solo, ao final, pero, bueno, ao final, cando topas alguén que comparte as mesmas ideas que ti, os mesmos principios, valores, o que se gusta dentro do que é, pois, volver a ter un restaurante, pois, aí, cando conocen a José, dixen, coño, pois, por que non? Ademais que compartimos tamén o dolor de cabeza, non? É dicir, sí, calquera dos dous podría mellor afrontar un proxecto solo e sería viable, pero tamén creo que é importante encontrar xente en común e poder facer as cousas en común, non? Ao final, bueno, compartes ideas, tamén compartes cousas de cara ao que queres dar, e despois tamén hai unha opinión crítica de cada un hacia o outro para poder ir mellorando e ir cambiando, non? Entón, ao final, bueno, surgeu así, é dicir, eu creo que ninguén convenceu a ninguén, é dicir, a idea estaba aí, chegamos a él, me refiero. Sí, é certo que se aproxima ao que eu quería, non? Incluso se aproxima máis ao que me gusta facer este local, que incluso que foi manso no seu día, non? Se me escapaba un pouco tamén, por tamaño. Por tamaño, claro. Vimos os dous tamén dese volumen a gran escala, e isto, unha, pola circunstancia na que estamos ahora mismo, na que, bueno, hai unha falta de persoal grande no sector, despois tamén un pouco para poder chegar, no, ao cliente dunha forma máis coidada, máis directa, non, é dicir, para poder facer as cousas dunha forma máis personal, para facer un proxecto gastronómico un pouquinho máis coidado, é dicir, dentro de que vai ser, pois, un espacio moi informal, me refiero, agora tamén construir un pouco de Maina. Claro, a ver, para chegar aí, porque imagino ademais que aquí hai dous roles claros, que é a cociña e a sala, non? Bueno, os dous somos cociñeiros, por eso. Os dous levamos, a verdad, 20 anos igual tamén na profesión, aínda que vimos de sitios distintos, temos ideas moi parecidas, entón eu creo que os dous podemos estar en ambas partes. Sinceramente, unha sala non me vexo. Se un día teño que salir, saldrei, pero aí José ten máis man que a mí. Sabes que na sala non o podes ter porque este engancha en Calqueira Silva. Xa non se atende ninguén máis. Xa non atende ninguén máis. Vou chegar á primeira mesa e as outras 7 van a estar esperando. Claro, entón eu imagino que José ti tamén terás perspectiva porque coñeces o animal, non? Sí, non. A ver, contame que é Maina? Bueno, Maina é un proxecto que iniciamos en común Alberto e eu. Bueno, como o nombre di, Maina significa facer as cousas de maneira tranquila. E tamén nalgúna zona de Ourense significa nada. Entón, asociando esos dous conceptos, queremos evocar un pouco a cociña familiar, de cando ves os domingos a casa do tonal, sabes, ese calor da familia, sentirte a gusto, sabes, como na casa, sentirte un pouco Maina, que é o que buscamos ese concepto. E cal é o plantexamento, por exemplo, insisto, ainda que calquera dos dous sodes cociñeiros, non? Pero imagino que os roles en principio ti vas a estar máis centrado na sala, seguramente, e imagino que Alberto máis na cociña, non? Cal vai a ser, porque a sala é o primeiro que a xente ve, cal vai a ser o teu plantexamento ou o vosso plantexamento do que queredes que sexa a sala? Bueno, para mí o plantexamento da sala desde que entras pola porta, recibir, sabes, benvenida, que te sintas acollido, sabes, cercano. Logo vai ser un local gastronómico, pero ao mesmo tempo informal, sabes, unha taberna moderna, habrá unha carta de viños por copa moi amplia, interesante, cousas que non se ven moito por aquí, un pouco distinto, unha boa tapiña, eso sempre, un concepto tamén moito de compartir, produto fresco, cocina de proximidade,
intentamos traballar un pouco tamén con sintonía co barrio, sabes? Un pouco todo eso. E iso é un pouco a idea. Agora xa o cliente nos dirá se le gusta ou non lle gusta. Bueno, eso efectivamente queda un longo camiño. Sí, a ver, isto ainda non arrancou, non? Pero sí, pero a idea e na cociña, a ver, o, de dentro que vas a facer? semente que queremos plantar é a de un local coidado. É dicir, que ti te sintas cómodo e a gusto vindo aquí a, pues, a tomar un viño, a tomar unha caña, ver unha tapa do día ou a picar unhas racións. No, a idea é facer unha cociña casi de... é que non vou dicir ni de temporada, porque non vai ser nin por temporada. A idea é ver que produto fresco hai e ver que platos imos elaborando. Uns quedarán, outros cambiaránse, pero a idea é eso, compartir, ¿no? como eixe principal do que vai ser a nosa aposta gastronómica, escapar un pouco deses, bueno, que non están mal, o menú de degustación, o máis gastronómicamente puro, unha porque non é o que ahora mismo nos pide o corpo, non? Pídeches o corpo neniño, non? Claro, se decía no o que nos pide agora é que ti veñas, que disfrutes, que te sintas cómodo. É dicir, non hai moitas plazas tampouco, é un local bastante recollido, con moita luz, entonces ao final queremos eso, non? Que hoxe hai grelos, pois faz un plato con grelos, por que non? É dicir, que mañán a xente quere que lle fagamos un cocido, pois facemos un cocido. E despois tamén, bueno, habrá unha parte un poquinho máis elaborada, pero a idea é bueno, escapar un pouco do... Non queremos vender discursos, ni sostenibilidade, ni... No, kilómetro cero, pois bueno, igual non é cero de todo, porque hai cousas que non van vir aquí ao lado, pero a idea é iso, traballar co barrio, coas panaderías do barrio, ca xente que ten as carnicerías no barrio, pois ir un pouco por aí, non? Sobre todo ter unha mensaxe honesta, non? Quero decir, estamos nun momento, isto é de miña colleita, quero decir, o digo eu, non? Estamos nun momento no que de repente queremos vender 800.000 mensaxes nas que nesa mensaxe a metade das cousas non se poden cumplir, non porque un non queira, porque é imposible, non? Cando falamos, acabas de falar dunha palabra que é a sostenibilidade, e a sostenibilidade na cociña 100% imposible. Temos que ser realistas, non? Quero dicir, a ver, son cousas que venden moi ben para os congresos e para claro, pero que é a sostenibilidade? No? Que é a sostenibilidade nun restaurante? Eu creo que un restaurante sostible todos se levan ao mesmo, a traballar plantitas, tal, pero eu creo que un restaurante sostible é aquel que paga as súas facturas mes a mes, no? E paga os seus proveedores e paga os seus e que cociña rico empregados e que fai algo honesto, claro, o sea, porque non, ao final por iso digo é que a ver, nós imos facer cociñas sin discursos, cociñas sin discursos e restaurantes sin discursos, nós imos facer da forma máis coidada posible o servicio de sala e unha cociña honesta, O que volvíamos antes, vaina, evocamos a familia, a sentirte coidado, boas, os slides, buscar un pouco eso, que sentas que chegas, que digas, que non se come aquí, claro, non, que rico está todo, eu digo, que ben nos atenden, claro, a veces parece sinxelo, pero non é nada sinxelo. Eu quero decir con isto, a ver, sabes, ti me coñeces, Alberto, sabes que as cousas que as digo sempre con un espírito constructivo, non? Quer decir, estamos todos tan volcados no mundo da gastronomía e da sala en xeral, non? Do que é todo este mundillo, non? En querer inventar xa discursos innecesarios, quero decir, creo que o discurso está na mesa, non? No servicio, no plato, no que comes, e tratar de estar, creo que é obsesivo, non? Querer crear un discurso alrededor do que faz, porque ao final eu creo que acabas tan obsesionado con querer cumplir un discurso que non das chegado a cumplir que é unha debate, non? Creo que temos que empezar outra vez a sentarnos con maina, a escoitar o que nos apetece facer e non tratar de crear discursos pomposos que moitos deles non podes cumplir, non por nada, porque ao final sodes profesionais do vosso traballo e o que importa é que o vosso traballo o fagades ben, porque iso que vai a ter a satisfacción final, non? É o bonito que ten o voso traballo, é dicir, o voso traballo ten un resultado final, o ves na xente que está sentada na mesa e aí está a satisfacción do cliente. Eu creo que é o mellor discurso que pode é ser, o mellor discurso, igual que boca a boca, ¿no? Que a xente, pois, oye, ojalá non vai ser a semana que ven nin a siguiente, isto vai nos levar
un tempo, ímola a cagar, lógicamente, non todo vai a salir a perfección desde o primer día, non? Pero iso vai nos valer tamén para mellorar, que é o día a día, non? Alberto, iso é a vida. É dicir, eso, claro, ao fin e ao cabo, entonces, se nos obsesionamos con xa algo, iba a ser complicado. Ao final, isto é como todo. Eu creo que hai certos restaurantes que están aí, que son os que marcan a liña a seguir, o cambio, a vanguardia, o que, pois eso, proxectos que sí son sostibles, que poden selo así, pero despois o resto de restaurantes, como vamos a ser nós, o primeiro que temos que facer é ganarnos un hueco aquí no barrio, non? Nós, ademais, que nos gusta onde estamos, é dicir, aquí nun barrio, en Conxo, que temos a parte ao lado a un referente na zona, e que eu creo que o que temos que empezar é por aí, non? En respetar o que temos ao redor, querer ir pouquiño a pouco, de nada vale o que eu fixera, é dicir, o pasado está. Agora, isto é Alberto, é hacia o futuro, non? Ti fai rico de comer. Xa veremos como vai, claro, sí, eso é o que vou facer. José, Maina, cando arranca, cando abres as portas para dar esa primeira benvida aos primeiros visitantes do restaurante? Bueno, pues se todo vai ben, que debería ir, arrancamos a partir do 5 de setembro. 5 de setembro, lembra de Maina, abre as súas portas aquí na Avenida de Ferrol, número 7, aquí ao principio, dende Romero do Nallo, están os amigos de Artesana ao lado, quero dicir, sabedes perfectamente esta ubicación, que seguro se vai convertir nun punto de referencia, e eu, como sempre, me sinto feliz de acompañarte, querido Alberto, e agora ti, José, nestes pasos que damos na vida. Xa te digo sempre, e repito o mismo, sabes que é un gusto sempre contar contigo, como primeiro, ademais, é dicir, non como primeiro, sino ao final o que queres tamén a xente que queres que este aí ao lado. E nada, isto arranca xa, vimos para a semana. Bueno, a ver se temos cafetera para dar café e cosas así, ainda non o sabemos. Se non te potan. Se non temos el café de pota, para estar na casa. Será problema eso. Pero bueno, gracias. Moita merda. Gracias. Grazas. É un gusto contar contigo. E Maina arranca o día 5, xa sabedes. Aquí en Comer e Falar, xa vos lo contamos. Toma de nota. ¡Listo!